para este experimento únicamente necesitaremos 2 colleres, café moído e un cazo. O primeiro que faremos, que eu xa fixen, é coller unha das colleres, e collemos un pouco de café, eu xa collín, e o botamos no cazo, que está cheo de auga. Entón, removemos ata que se disolve. Por suposto, poñemos un pouco de lume. E nos queda un líquido marrón que é unha disolución de auga mezclada con café. Entón, poñemos a tope esta disolución. Bueno, non, que se nos sai do cazo. Pequeno detalle. E agora que está botando vapor, que xa vedes todos, poñemos a outra culler xusto enriba. Poñémosla un pouco máis cerca. Ben, como vedes aquí, xa se formaron unhas pinguiñas do que parece ser auga. Pero, claro, isto que se acaba de evaporar non pode ser só auga, porque ten que levar algo de café, non? Bueno, agora apagamos isto e imos a outro lado para que non nos interfira o olor do café. E agora aquí mesmo probamos esta auguilla que se formou na culler. Efectivamente, é auga. A auga que había nesta culler é auga só, sen café. Non me soubo nada a café. E sabedes por qué? Porque a auga que había aquí evapórase a 100 grados, mentres que o café que estaba disolto na auga evapórase a moitos máis grados. Entón, cando poñemos aquí a aquecer isto, cando chega aos 100 grados empeza a ferver, pero o único vapor que sae é de auga. O café non se evapora, o café quedaría aquí. Así o que estamos facendo é separar unha disolución.